ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta beira e nade alemán, ponte a falar, ponte a soñar, ponte nesta beira e nade alemán. Onde está a rapazada do CPI Baralla? Onde está? Aquí. Temos xa disposición para facer o programa? Pois un aplauso moi grande da xente presente, por favor. A tope co programa. Para escribir unha poesía que non sexa política, debo escoitar os paxaros, pero para escoitar os paxaros, compre deter os bombardeos. Estes versos son de Marwan Macault, un poeta que naceu en Galilea. Sabe que a poesía é acción na procura da paz e da dignidade, un conto contra a morte, con vos, contigo, irmán poeta. Galilea e Galiza, son palabras da poetisa Olga Novo. Ponte a bailar, ponte a cantar, ponte nesta beira e nade. Moi bo día, amigas e amigos. Somos nenas, nenos xunto con mestres e mestras do Colexio de Baralla na comarca dos Ancares. As persoas que hoxe vos imos a falar somos nenos de terceiro, quinto, sexto de primaria e cuarto de secundaria. Un beso e unha aperta para cada persoa que estades aquí no vello cárcere de Lugo, para os ointes de Radios Nogais e para os que nos escoitades ou vedes a través da rede en ceno.fm Radio Galiza, en pontenasondas.org ou escolanasondas.com. Pero tamén o noso agarimo para todas as persoas que están participando noutras 86 escolas de 50 concellos de Galicia e de Portugal, que tamén celebran esta xornada radiovisual. Eu son Morgana e esta é a miña historia, contada por min mesma, coa miña voz, a única historia na que me vexo e en que me recoñezo. Begoña Camaño, a escritora e xornalista a que lle encantaba a radio. Queremos que estea con nós nas nosas ondas. No Colexio de Baralla temos unha área que se chama radio, aínda que tamén aprendemos radio coa lingua galega, coas matemáticas e coas ciencias da natureza e sociais. E, por suposto, todo na lingua propia de Galiza, o galego. Descubrimos coa radio lugares do mundo que, coas ondas, parecen estar un pouco máis perto. Aprendemos coa toponimia que os nomes de lugar existen dende hai centos ou miles de anos. Sabedes o que significa topónimo? Baralla é o nome do noso concello e tamén o nome dunha aldea de Viveiro e de outro na Lama, en Pontevedra, ademais de outro en Portugal, onde tamén hai Barallada, en Friol e en Fene. Tamén temos Barallobre e no concello de Cabana, Baralláns. Nestes lugares falamos dun varado feito de varas ou traveseiros. Iso é Baralla. Parece incrible que miles e miles de persoas ao longo do tempo foran construindo, fabricando unha lingua, a lingua galega. Ademais de poñerlles nomes a todos cantos lugares accedían, tamén os puxeron aos animais, zoonimia, plantas, fitonimia, aos seres vivos en xeral. Nós, no noso colexio, fixemos un estudo dentro do proxecto Fitofaladoiro. Aprendemos moito sobre as plantas e os seus usos. É unha planta que se chama menta, que é medicinosa tamén, que é para aliviar a respiración, para moitas cousas, para axudarlle a mucosidade cando hai catarro. Que parte se usa de ela para curar? Úsanse normalmente, cócense 9 ou 10 cabezas desta menta e tómase como unha infusión. Entonces isto vale para aliviar a respiración e para limpiar os pulmóns. As palabras son árboles e o bosque a lingua. A relación coa natureza era e segue a ser continua. Non así moitas nenas e nenos de vilas e cidades. E desa relación saíron traballos, oficios
moi variados. En Baralla estivo hai unha semana Xose, artesán de instrumentos musicais, e máis Elena Ferro, artesá zoqueira. Veño dunha familia de zoqueiros e de zoqueiras. Meu avó, que se chamaba Perfecto Ferro, aprendeu o oficio no ano 1915 e, dende entonces, pois, na miña familia, fanse zocos. Eu aprendín o oficio de meu pai, que se chamaba Alfonso, e de miña tía Agripina, que era a irmá maior de meu pai. Eles foron os meus mestres, foron que me ensinaron a facer este calzado. É difícil imaginar como foi elaborar a nosa lingua, a obra máis grande, completa e participativa de todo o patrimonio galego. Mentre se creaba e evolucionaba, adaptábase a un lugar de terra e de auga. Foi aparecendo a cultura galega e tamén a nosa personalidade. Hoxe segue perfeccionada, mellorada e completada. Con adiviñas, que cousa é que canto máis grande e menos se ve? A escuridade. Con frases feitas. Unha frase feita coa palabra carro. Que querías conseguir coas túas palabras cargar o carro? Dixille alguén que busca problemas, que quere armar lea. Con refráns. O traballo dos nenos é pouquiño e que perde un toliño. Ven a significar que todo traballo conta ou axuda, especialmente para o propio neno ou nena. E que dicir das regueifas, unha mostra máis de creatividade. Son novas creacións que conviven coas antigas, como os contos e lendas. Esta é a lenda da Ponte de Gatín. Hoxe en día... En Becerriá, nos Ancares, hai moito tempo vivía na beira esquerda do río un mozo que era noivo dunha moza que vivía na beira dereita. O rapaz tiña que cruzar o río todos os días nunha pequena barca para ir ver a súa moza e despois cruzalo outra vez para regresar á súa aldea. E así durante todo o duro inverno. Un día de moita enchenta, cando o mozo ía remando polo río, apareceu na barca o demo e díxolle: Eu podería facer unha ponte nunha soa noite. Non terías que pasar máis traballos para cruzar o río. A cambio, só terás que darme o primeiro ser vivo que naza na casa despois da túa boda. Como aquilo parecía imposible, o home aceptou o pacto co demo. A mañá seguinte apareceu feita unha ponte que aínda hoxe sigue en pé. O mozo e a moza casaron, foron felices e nunca máis do demo se acordaron. Ata que un día a moza quedou embarazada. Que desgusto había na casa. Segundo o pacto co demo, o que nacera primeiro era del. Pero como o demo fai e Deus desfai, sucedeu que entón naceu na casa unha camada de gatos. O home meteu un gato nun saco e foi no levar ao medio da ponte.
onde xa estaba o demo agardando. Veño a cumprir o pacto. Aquí che traio o ser vivo que naceu onte na miña casa. Abrí o saco e saiu del un gatín pequeno que ao ver o feo que era o demo escapou a todo correr e por iso se lle chama a Ponte de Gatín. Hoxe en día a riqueza musical en Galiza é enorme, como demostra esta cantiga de rapazas e rapaces de secundaria do noso colexio. Ábrese paso o noso canto. É un abrazo, celebrando cada avanzo que vamos xuntas. Infinitos somos nos, todas nos. Tira de mí, que eu sempre tirarei de ti. Tira de mí, que eu sempre tirarei de ti. Tira de mí, que eu sempre tirarei de ti. Tira de mí, que eu sempre tirarei de ti. Cos xogos e as festas completamos este breve camiño. A festa do Entroido en Galicia é única. Esta é a que celebramos no colexio. Dende a antigüedade os humanos tiñan medo aos osos e mesmo os adoraban como animais poderosos que son. E desa convivencia, co paso do tempo, saiu a festa onde o oso persegue a xente para capturala. Pero non está só. Ten moitos axudantes que lle botan unha man para capturar as súas presas. A intención é fuzalas cunha sustancia lixosa e cheirenta.
A festa do oso de Salcedo é única en Galiza, pero hainas similares en toda Europa, dende Euskadi ata Romanía, Italia ou Alemaña. Co tempo, en moitos destes lugares foi desaparecendo, polo que é moi importante o traballo dos veciños de Salcedo que souberon conservar desde quen sabe cando esta festa ou rito singular. Toda esta ciencia, este coñecemento adquirido ao longo do tempo, fai que a lingua sexa como un delicado ecosistema no que aparecen os efectos, as emocións e os sentimentos. O poder das palabras aparece cando nos encontramos cos demais e cos libros. Ese é o único xeito de loitar contra a violencia e a despersonalización. Neste ecosistema, a auga da chuvia é a base da vida. Para sobrevivir necesitamos a palabra, a nosa lingua é unha cuestión de coñecemento, sensibilidade e amor. Andrea Valle, Os Ancares. Son cega e quero que me expliques de que cor é unha bolboreta, como son as montañas, que se sente mirar o baleiro. Son xorda e quero que me expliques a que soa o vento, o rugir dunha gota caendo, o rechio nun merlo. Son eu e quero que me expliques que significa nós. Por favor, un forte aplauso para o tremendísimo traballo que fixeron estes rapaces e rapazas. Unha fantástica posta en valor da nosa lingua, da construción da nosa identidade a partir dela, do noso patrimonio, de quen somos, das nosas tradicións, das nosas festas, da nosa paisaxe, polo tanto, de todo o que somos nós, a partir do noso idioma. Así que longa vida o galego.